Nestas terras prodúcese unha das legumes máis prezadas polos consumidores, a fava. Estamos en Lourenzá e aquí máis de 200 familias dedícanse á súa producción. Un traballo moi laborioso que dá lugar a unha fava manteigosa e de pel tenra. Ademais dos sistemas tradicionais de plantación, unha a unha, os faveiros buscan novos sistemas para mellorar o traballo e o rendemento da produción de favas. Estamos en esa vía de buscar innovacións que nos permitan mejorar el trabajo, facilitar un rendimiento a productividad, en una palabra. Buscar mejor productividad para que a xente, as familias, puedan cultivar más terreno y puedan tener más recursos, más ingresos, que es lo que se busca. En lugar de dedicar más tiempo a cada fava, sino poder atender más terras con el mismo trabajo. Entre os principais avances, a chegada de maquinaria específica para a plantación. Hai que retocar un pouco atrás, o que alguna que queda entornada ou alguna falta que a veces tamén pasa rápido, non somos capaces de botar directamente en todos os agujeros, e queda alguna falta ou alguna que se queda cangada ou tal, hai que retocar un pouco, pero bueno, facilita bastante as cousas. Antes íbamos coa bandeixa ponendo a unha distancia de 20 cm cada fava manualmente. Non é fácil, é bastante complicado, é bastante laborioso. Hai que mimalas, como se fora un neno. En Lourenzá conviven os sistemas tradicionais de producción coas novidades que van adquirindo os faveiros. A Fundación TIC está a elaborar un documental sobre a producción de fava, un dos produtos autóctonos estrela de toda a provincia.